Compañeiros e compañeiras, hoxe chegámonos á cidade de Vigo para coñecer a historia de Miriam. Non sei ti a primeira chamada que lle das a calquer persoa que ten un problema en calquer tipo de aparato, pode ser un baño, pode ser unha tubería, pode ser o que sexa, e lle dis, hola, son Miriam e son a túa fontaneira. Ese primeiro impacto, imagino que a veces é complicado porque normalmente estamos falando dun mundo de homes. Normalmente o que pensan é que son a persoa da oficina, que lle estou chamando para poñer unha cita. Logo sempre me din o típico, bueno, cando venga el fontanero, e aí cando lle recalcas, non, a fontanera son eu, a sorpresa é, eres tú? Pois sí, a fontanera son eu. Como comezaches? Porque creo que ti eres unha persoa que lle gusta formarse nas cousas que fai. Gústame formarme, son unha persona inquieta, co cal, cando xa o traballo non ten moito máis reto. Aburre? Sí, busca sempre cousas novas que te enchan como é o teu traballo, é onde pasas máis horas ao día, co cal, se non te gusta, sempre vai a ser un amargo. Ti traballabas nunha obra, foches medrando nesa empresa, un pouco o teu xefe che foi motivando a seguir, pero en que momento dixeches non hai fontaneiros, fai falta man de obra, non hai xente para traballar? Cando o meu fillo empezou a traballar de axudante de fontanero para unha subcontrata dunha aseguradora e falou con esa contrata para ver se necesitaba un albañil, porque eu facía reformas de baños e claro, retiras unha bañera, sempre tes que andar no desagüe, cambiar o grifo para arriba, co cal algo de fontanería sempre faz. Por que me din de conta? Pois precisamente facendo reformas que che veña un fontanero dun día para outro a cambiarche unhas tomas dun grifo é complicadísimo. E como son traballos pequenos, cobranche moitísimo máis. Pois fun á entrevista e quedeime cas urgencias desta aseguradora e aí empezou a miña traxectoria como fontaneira. Eu levo contigo unha hora e algo e non para de soar o teléfono. Sí, aparte de que non para de soar o teléfono, pois tes que xa non facer o traballo de fontanera en sí, senón ao ser autónoma, pois tes que facer o traballo de administración, de xestión, de marketing, bueno, todo o que conleva ser un autónomo. Bueno, querida Miriam, podemos convidar a xente a que vos chame ou estades tan a tope de traballo que xa non dades feito? Sempre hai un oquiño para seguir facendo traballos e, home, inténtase resolver o que ten máis apuro primeiro. Fago reformas sin obra, calquer tipo de fontanería en xeral. Entrades ou a través do Google Business, que estou aí, 4P Fontanería, teño Instagram e próximamente terei páxina web. Pois deixamos 4P Fontanería e solucionamos todo. Veña, vamos traballar que xa é tarde, Sí. Veña.